A sustentabilidade está a ser un dos piares na organización do Multisport 2025 de Pontevedra. A cita desenvolverase na cidade do 20 ao 29 de xuño, apostando por 3 liñas de actuación: ambiental, social e económica. É obvio que Pontevedra xa ten demostrado, avanzado e camiñado cara a sermos unha cidade modelo en cuestións de sustentabilidade. E esas importantes leccións que temos aprendidas como cidade queremos trasladarllas a toda a xente que se achega a visitar. A nivel ambiental, o Concello incluirá na web do triatlón toda a información sobre as conexións co Pontillón do Castro, evitando o uso do vehículo privado. Tamén se reutilizarán en futuras competicións máis de 25.000 vasos de auga. Instalaránse fontes en diferentes puntos do evento para acceder á auga da villa e empregarase cinta de balizado con 95% de plástico reciclado. Ademais, porase en marcha a iniciativa Un vaso por un billete. Todas as persoas que se desplacen en transporte público e que amosen o seu ticket coas datas de emisión correspondentes á celebración do Multisport recibirán un vaso que poderán reutilizar. Do lado social, habilitaránse puntos de recollida de roupa e calzado para doar, repartiránse os excedentes alimentarios entre entidades como o Comedor de San Francisco e instalaránse salas de lactación e puntos de acceso a produtos de hixiene feminina. Tamén se realizarán colaboracións co Xoán 23 e coa Asociación Española contra o Cancro para informar sobre o coidado da pel e a loita contra o tabaquismo. Por iso, durante o evento, estaremos presentes en realizando accións informativas, dinámicas e con materiais de prevención, con mensaxes claros, sobre o cuidado da saúde e o cuidado tamén do medio ambiente. Ademais, o Concello traballará na instalación de sinais con pictogramas e realizará unha plantación de especies autóctonas para compensar a pegada de carbono do Multisport. E tampouco queremos unha estrategia curtoprazista, é dicir, moitos dos peares que estamos sentando nesta estrategia de sustentabilidade serán peares nos que traballemos na vindeira organización das Series Mundiais do 2026. En canto á liña de sustentabilidade económica, o Goberno local fomentará o consumo en establecementos pontevedreses a través da súa promoción.